Dixéronnos... El pastoreo no tiene futuro. Pero aquí facémolo así. En Larsa traballamos con máis de 400 granxas e 400 familias que conservan a súa forma de vida. As vacas, pastando. Dixéronnos... Todas las leches saben igual. Pero aquí facémolo así. Se cuidamos a natureza devolvenos o mellor sabor. Por algo somos os preferidos. Claro, se pastan... Dixéronnos... En Villa García. Solo hai marisco e... Pero aquí facémolo así. E dende case un século temos a fábrica do mellor yogur e queixo en lonchas do mundo. Para nós. En Galicia, Larsa é a marca máis escollida. E o noso sabor é inconfundible. Porque aquí facémolo así. E as vacas, pastando. Larsa.